Internacional da Muller, unámonos para transformar estes desafíos en oportunidades e forxar un futuro mellor. Este 2024, o compromiso dos grupos políticos que teñen representación no Concello do Barco, fanse eco da declaración institucional con motivo do 8 de marzo, Día Internacional da Muller, acordada pola Deputación Provincial de Ourense e refrendada por todas as forzas políticas con representación nela, onde se reafirma o compromiso da igualdade de xénero en todos os espazos da vida política e social local. Dende o Concello do Barco, como desde cada un dos 313 concellos galegos, asúmese a necesidade de avanzar cara a unha representación paritaria de mulleres e de homes nas corporacións locais. Nesta liña estánse dando a dar pasos moi importantes, pero aínda non son suficientes, como ter pasado nestes últimos 20 anos 18 alcaldesas no ano 2003 e 69 alcaldesas no ano 2023, o que supón un 22% dos concellos galegos. No caso das concelleiras, o porcentaxe ascende ao 40%. En as deputacións provinciais, o 36% son deputadas, frente ao 64% que son deputados. Estas cifras reflicten que as mulleres seguen estando infrarrepresentadas nos espazos máis importantes en tomas de decisións do eido local. As mulleres seguen a padecer máis dificultades que os homens,